o establecemento, do xeito que funcionen en rede, ti vas a comer a un establecemento e teñes a información dos restos dos establecementos que te ofrecen estos menús e teñen unha pegatina identificativa no que ti, desde a porta, vas a saber que aí dentro podes degustar un menú turístico. Nada máis que eso. Cada un vai a elaborar o menú que desexe dentro destas características e do que, cada restaurante é especialista en maneira de cociñar e en determinados produtos e pode seguir utilizalos perfectamente. Tenéis idea de como está resultando isto para a clientela? Eu, en algún sitio que fun, que evidentemente non os visitei todos, son 35, imposible, pouco a pouco, e algún máis sei que se quere adherir, esta campaña ampliaremos, evidentemente, dixeron que iba resultando. E iso que aínda non fixemos a campaña de promoción en medios, que é o que falta, e unha campaña de promoción online para complementar de alguna maneira estos folletos promocionais que fixemos no seu momento. Bueno, Pilar, este año 2010 entonces es el año grande del plan de dinamización. Se espera ya que cuando se cierre con éxito, se cierra en 2010. Sí, se pecha, en principio temos ata 1 de abril, a día de hoxe, do 2010, con unha posibilidade de prórroga de 6 meses para pechar flecos de actuacións. E, esperamos que peche con unha perspectiva de ter aí un organismo que de alguna maneira xestione o turismo no territorio. Como funcionará este organismo? Pois, en principio se fixe un plan de viabilidade e agora está rematando por algún cambio que houve aí. E funcionará con unha equipa interdisciplinar e funcionará xa de unha maneira permanente, con entidade xurídica e algo que desde o plan como proxecto ahora mismo non podemos ter. ¿Cuánto tiempo lleva el plan de dinamización funcionando? Pois a data de asinatura do convenio foi o 31 de xuño do 2006, pero realmente empezou a funcionar o 1 de decembro do 2006, que foi cando se iniciou a xerencia e cando comeza todo a rodar. Realmente levamos 3 anos. E antes de aí, había outro plan ou non se estaba trabajando en el turismo? Home, antes de aí non había plan como tal e se traballaba no turismo a nivel únicamente a nivel concello, eu creo, e a Deputación supoño que tamén tería a súa parte e a Xunta, pero xa de maneira menos coordinada, digamos. Y en este caso se decide que la unión hace la fuerza, se forma este plan y así se hace como una apuesta conjunta de ¿cuántos municipios? Son 15 concellos. De todas maneiras, as administracións implicadas que asinaron o convenio deste plan son a Secretaría General de Turismo, o Ministerio de Industria, Turismo e Comercio, que é por parte do Estado, a Comunidade Autónoma, a través da actual Secretaría Xeral para o Turismo, e a Deputación da Coruña. Depois tamén están implicadas o sector privado a través da Cámara de Comercio e da Asociación de Hostelería. Os concellos son beneficiarios deste plan. ¿Se encontraron facilidades o dificultades para respaldarlo cuando se diseñó este plan de la iniciativa privada a la que hablas, que está aí apoyando? ¿Fue fácil o no tanto? Eu nese momento non estaba aquí, pero creo que todo o contrario. Creo que era unha cousa que sí que o noso territorio necesitaba e, polo que teño entendido, foi unha cousa unánime por parte de todos, apoiar que houvese este plan e que chegase esta financiación exclusivamente para xestionar turismo no territorio. Era moi necesario, e sigue sendo, que aquí haxa unha financiación destinada ao turismo. Sin embargo, antes, entonces, ¿por qué no había tanto turismo? ¿Por qué la gente a lo mejor no conocía todos estos municipios? Ya me interesa como opinión personal. Ahora sí, Ferrol-Ordegal ya se va conociendo, cada vez, aunque sea turismo gallego, vienen, pero ¿y antes? Antes, exactamente igual, se digo, se traballaba a nivel concello. Municipal, pero no exactamente igual, porque ahora, por ejemplo, tienes opción de, al estar el plan, visitar varios municipios con estos paquetes turísticos, conoces, está en red la información, uno y otro. Antes ibas a un sitio y ya no te hablaban de outro. Bueno, sempre hai un primeiro paso, En calquera caso, eu creo que as iniciativas municipais agora, igual por sensibilización,
pois xa contemplan visitas non só o seu concello, sino o concello, dan información dos concellos de arredor e información de concellos do territorio, eso sin dúbida. Non, pois supoño que será unha cuestión de momentos, non? Pois o turismo ata o de agora, pero non aquí, sino en moitos sitios, pois igual era algo secundario, e agora pois cada día se ve máis pois que pode ser un complemento a industria do territorio, pode ser unha actividade económica máis, que pode xerar postos de traballo. Si volvierais a empezar desde cero, ¿cambiaríais alguna cosa de lo que se ha hecho en este plan? Hombre, eso non me podes preguntar, sempre se cambiaría algo. Sí. Hombre, sempre se cambiaría algo. Pero, sabendo o que sabemos agora, pero as cousas se fixeron con rigor e con planificación e dificilmente, creo que no momento que estábamos, podíamos facelo de outro xeito. ¿Qué ha supuesto para el plan, entonces, para el producto turístico Ferrol Ortegal, tener el apoyo de este plan? Para Ferrol Ortegal, pois eu creo que é eso, a sensibilización, tanto do sector público como privado, de que hai que traballar en rede, de que hai que traballar coordinados, de que os localismos en turismo non